propietaria dun 95% de Grenalia, pretenden instalar unha macrocelulosa en Palas de Rei, con graves consecuencias ambientais, sociais e económicas. Cobre San Rafael pretende a reapertura da mina de cobre a ceo aberto en Touro o Pino, cando xa lle foi rexeitada a solicitude no 2020 cunha declaración de impacto ambiental moi negativa. Altri e Mina de Touro o Pino beneficiarán a grupos económicos e empresas de fora e a contaminación quédanos para sempre. De desenvolverse estes dous proxectos afectarían a biodiversidade, contaminarían máis as augas do río Ulla, mesmo chegando até a ría de Arousa, o aire e as terras próximas e impulsarían na Galiza aínda máis a eucaliptización e a depredación dos nosos recursos. Altri e a mina de Touro Pino son unha moi perigosa amenaza que afecta a todo o corazón da Galiza, a súa economía, a súa medio ambiente e ao seu benestar e a saúde da súa poboación. Facemos un chamamento hoxe a toda a veciñanza das comarcas afectadas, a todos os concellos bañados polo río Ulla e a todas as persoas do noso país a que participaren o 14 de decembro na manifestación que se vai celebrar en Compostela. Non imos consentir que convirtan a nosa terra nun territorio de sacrificio. Berraremos por aire, por terra e por mar, pola auga, pola vida, nin altri nin mina.